Hai máis dunha semana das imaxes que estades vendo, onde facíamos entrega ao conselleiro de todas as demandas do profesorado galego que se leva mobilizando desde inicio de curso e ademais lle pedíamos que por favor inicie xa as negociacións para recuperar os nosos dereitos. Como a día de hoxe non obtivemos aínda ningún tipo de resposta, o que imos facer vai ser ir a Santiago de Compostela, á Consellería de Educación, e pedirlle que nos atenda e que nos dé unha cita para unha reunión. ¿Tiene cita o algo? ¿Quién va a apoyarla? Pase. Bueno, que dixonos a secretaria que non ten intención ninguna de darnos unha cita hoxe, porque iso é como moi apresurado, darnos agora un oco, cando realmente xa levamos 3 meses pedíndolle cita. Entón, nosotros de momento seguiremos aquí agardando. Entón, si eso se pode recoller, seguimos sendo pouco a pouco polo agradezo, vale? Hoxe viñamos aquí á Consellería para ver se o conselleiro tiña a ben recibirnos. Saímos daqui de novo sin que o conselleiro se sente a falar coas organizacións que estamos movendo movilizacións durante este curso, que temos convocadas 2 xornadas de folga e, polo tanto, está o conselleiro sin oír ao profesorado, toda a maioría do profesorado, e deixándonos abandonados como abandonado ten o ensino público. Así que o único que me queda é animarvos a participar o 16 e o 17 nas folgas e nas manifestacións que temos convocadas para berrarlle alto e claro ao conselleiro que queremos negociación.